O programa de envellecemento activo é unha das actividades con máis éxito das promovidas polo Centro Sociocomunitario da Pobra. Ten por obxectivo favorecer a autonomía das persoas maiores, co fin de que vivan no seu entorno o máximo tempo posible e sigan a formar parte activa da sociedade. E o envellecemento activo baséase fundamentalmente en tres piares, non? Por un lado, está que as persoas maiores podan vivir o maior tempo posible da súa vida no que é o seu entorno, é dicir, a súa casa, o seu barrio, seguir continuando ca vida que tiveron sempre. Outro dos piares fundamentales é que se poidan valer por si mesmos para as actividades da vida diaria. Que entendemos por actividades da vida diaria? Pois son as actividades básicas como é a comida, o aseo, a vestimenta, esas son as actividades que as podan realizar sin axuda. E o tercer piar que é fundamental é que sigan formando parte da sociedade e participando activamente nela. Eso é fundamental. Para iso están este tipo de programas. O programa, que se desenvolverá en 2 semestres, compónse dos talleres de envellecemento activo e de musicoterapia. E o de envellecemento activo está impartido pola voluntarios de Cruz Vermella. Se divide en varios bloques ou actividades, porque aí sí que se cambiou para facer o programa moito máis dinámico. Pois sabrán que dende pasatempos, desde canción, de teatro, pois celebrar eventos como pode ser os Maio, o Día das Letras Galegas, o Nadal, pois é moi completo e adaptado o que así pedía os alumnos, non? As persoas que participan. E despois musicoterapia, pois xa moito centrado no que significa a música, a arte, pois co seu valor terapéutico. Ofertaránse un total de 30 prazas. Os interesados poden anotarse xa a partir de mañá no propio centro sociocomunitario.